vou vos explicar así moi brevemente a historia do golpe militar en Sober e do que sucedeu aquí. A maior parte da xente no sur de Lugo nese momento, nos anos 30, era ben labrega, a maior parte, pero tamén había xa unha parte importante que traballaba na industria, sobre todo no camiño de ferro que se estaba construindo entre Ourense e Zamora. O que podemos dicir do ano 36, no sur de Lugo en xeral, en Sober en particular, é que había unha sociedade civil moi organizada, sobre todo porque aquí os foros aínda non se redimiran, e que en febreiro do 36 se votou maioritariamente á esquerda. En Sober gañou a Fronte Popular, entraron a formar parte da corporación xentes humildes, labregos, empregados nunha fábrica. Vedes aquí que, por exemplo, na manifestación do 1º de maio do 36 en Monforte vai unha pancarta de Sober, hai varias fotos dese día. Unha manifestación que, se a celebráramos hoxe, non sei se conseguiríamos encher esa rúa así, a pesar de que as condicións das que despois nos falará Beiras, case nos impoñen que saíamos á rúa desa maneira, pero era para que vexades que a sociedade civil estaba organizada e reclamaba os seus dereitos, e iso foi o que o golpe militar quixo rematar pola vía da violencia, xa que se a sociedade civil non estuvera xa estruturada e non estuvera mobilizada, non sería fácil aplicar a violencia que se aplicou a posteriori, simplemente triunfaría o golpe militar. Entón, decirvos que estou, xa vedes, que algo sobre o tempo, porque penso que empezamos rápido, xa me poño nerviosa. Entón, vou ler o que teño aquí, porque así, o mellor, hasta acabamos antes. Eu improvisaba para rematar antes. En Sober temos unha das taxas de encarcelamentos máis altas de toda Galicia. Este mapa que tedes son os encarcelados por cada 1000 habitantes en toda a provincia. Vedes que no sur de Lugo hai máis de 25 por 1000. Era unha zona onde estaban moi activos os sindicatos, sobre todo os agrarios e a UGT, por o que acabamos de dicir, porque se estaba a construir o ferrocarril Ourense-Zamora, e porque aínda non se redimiran os foros. A xente non tiña propiedade, non era propietaria das terras que traballaba. Os mortos en Sober, xa vos dixen que en febreiro do 36 gañara as eleccións a Fronte Popular e elexírase alcalde ao que vedes aí de traxe negro que non ten ningún instrumento, fora director da banda, chamábase Antonio Pérez García, o rei. Ele era do Partido Republicano Galeguista, pero o resto da corporación era case toda do PSOE daquela, se entende, non ten nada que ver co PSOE de agora. Entón, a quenes queríamos lembrar, non como un mero recordatorio, senón porque se somos galeguistas e de esquerdas necesitamos buscar unha xenealoxía non sanguínea, pero sí ideolóxica, e recoñecémonos naqueles que loitaron no ano 36 porque a súa democracia fora unha verdadeira democracia, non unha pantomima, e porque atoparon a morte. Se decimos antes que os que definen a quen morre e por qué non ten lóxica son os asesinos, está ben, por unha parte así, pero por outra, moitos dos que atoparan a morte arriscaron moito para que os seus tiveran unha vida mellor. Entón, queríamos lembrar a Manuel Gutiérrez Fernández, a Daniel Álvarez Carnero, que foi executado sumarialmente en Lugo, e ali o enterraron, a Edmundo Pérez Díaz, tamén concelleiro, a José Mantilla González, do que a xente recorda que foi asasinado brutalmente e sábese quen foi o asasino, Arturo Castro López, que morreu no cárcere, e a tantos outros que foron ou detidos ou expedientados, como este era o alcalde, o que vos decía antes, tamén o outro alcalde, Antonio Fernández del Campo, esta é unha foto do ano 34, así como a outros 3 mortos, 2 que morreron en Proendos e outro no 38 xa, porque a violencia continuou. Se non fose un xenocidio e a violencia fose, como din moitos, produto de unha
unha fronte de guerra que en Galicia non houbo, ou simplemente para loitar contra unha movilización da outra parte, porque cando se controla o poder en Galicia é cando empezan realmente os asasinatos e as torturas e os encarcelamentos. E a outra persoa tamén que non aparecía nos arquivos, que se chama Maruja Vázquez Suárez, que foi mestra. Ela foi natural de Vilaescura, foi mestra en distintos lugares de Galicia, estaba afiliada a UGT, participou na Liga Internacional de Mulleres Ibéricas e Hispanoamericanas, fundou o subcomité coruñés desta entidade, foi fundadora da organización do PSOE na Coruña, é dicir, que era unha muller que estaba moi implicada na vida política e foi asesinada en Pontedeume. Nesta foto, o seu pai escribiu, está escrito detrás da foto, Maruja Vázquez Suárez, maestra de Miño, fusilada por los fascistas de Pontedeume el 21 de agosto de 1936. Cobardes. En fin, que tiña moitas máis cousas para dicir, pero como xa empezamos, pero agora xa non me saen. Que para o futuro o que temos que facer con isto e a finalidade deste acto é que enténdese que para rematar e superar ese xenocidio que sucedeu temos que rematar con negacionismo, comprender que sufrimos como colectividade un xenocidio que o réxime de Franco tiña a mesma componente xenocida e exterminadora que o de Hitler, cousa que non está socializado. Ninguén entende a Franco igual que a Hitler. Decirvos tamén que hai xente que cree que como os crimes de lesa humanidade nunca prescriben, pois que se debe continuar pola vía xudicial. Hai unha fundación que se chama Fundación Galega contra a Impunidade, que é o que busca iso, recoñecer que é un xenocidio, e o que se poida facer por vía xudicial que se faga, porque se os crimes de lesa humanidade non prescriben, se estamos nun Estado de Dereito, é de lógica que ese Estado de Dereito xulgue eses crimes, senón é que non é tal Estado. É o que dicía antes, que nós, como forza política de esquerda, debemos recoñecer o feito de que o vivido foi un xenocidio, rematar co negacionismo, e como nacionalistas galegos temos que ter memoria, saber sobre que alicerce se construíu o Estado español actual que nos esgana, herdeiros en transición digna de tal nome do réxime de Franco, saber que iso foi posible por causa de todo este sangue. Como nacionalistas e demócratas galegos, achamos a nosa xenealoxía, a que vos decía, a nosa estirpe, que non é sanguínea, senón ideolóxica, nos irmáns e irmás que noutra hora non sabemos se máis triste ca esta, porque ainda non sabemos como vai ser esta de triste, loitaron porque a súa democracia fose de verdade e entendemos que moitos tamén por unha Galiza ceibe. Que isto non nos leve con todo o que dicía tamén, a usurpar a memoria das víctimas politizándoas a todas, porque moitas foron simples vítimas porque así o decidiron os perpetradores, porque vían nelas as que para eles eran as fantasmas desa sociedade nova que estaba a espreguizarse, sen lógica que nos poidamos racionalizar, porque era a lógica do xenocidio. Entón, a última cousa que queríamos dicir aquí é que serva este acto para vergoña eterna para os xenocidas. Gustaríanos que escoitárades unha canción que cremos que está relacionada, que é Compañeiro Daniel.